O alumnado do campus de Ourense ten amosado cada curso o seu grau de implicación participando en actividades de Cruz Vermella Ourense. A gran maioría destes estudantes proceden das titulacións da Facultade de Ciencias da Educación. Agora a entidade quere tamén que alumnado de outras carreiras, como Dereito, se animen a participar nas súas accións de voluntariado. Cada 15 días Cruz Vermella realiza o curso de formación de iniciación ao voluntariado. A partir de aí, deséñase o itinerario formativo e a participación de cada alumno. Cada un pode comprometerse segundo as súas posibilidades. Tendo en conta iso, a entidade anima aos estudiantes universitarios a que se acheguen a informarse das posibilidades que teñen de realizar voluntariado con eles. Na actualidade teñen activos cada día 1.200 voluntarios e voluntarias na provincia, cifra a que se engade a de persoas que fan accións esporádicas. Cruz Vermella Ourense desenvolve un amplo abano de iniciativas ás que se poden unir as voluntarias e voluntarios universitarios e que están destinadas a mellorar a calidade de vida de colectivos como persoas en situacións de vulnerabilidade, persoas con diversidade funcional, xuventude, menores, mulleres en situación de risco, maiores, inmigrantes. Tamén que existe a posibilidade de facer voluntariado digital en proxectos que non requiran a presenza física do voluntario ou voluntaria.